traballo consiste en vender e posar peixe. Que tipo de peixe poxa? Pois eu poso surelos, sardiñas, sargos, peixe de roca, todo peixe que abarca o arte do cerdo. A quen lle poxas? Eu poso as praceiras de aquí na Coruña, a exportadores. Que son os exportadores? Os exportadores son intermediarios que se dedican a comprar aquí peixe na Coruña ou outras dulces e para mandar para outros países como Portugal, para Francia, para Rumanía. Como te comunicas cos barcos? O barco que chama por emisora de radio, eu collo, premo o botón da xerea e que se escoitan toda a Coruña para que baixen os compradores. Como empezas a poxa? Como empeza? Pois, o precio que vexe máis adecuado, máis alto. Canto máis arriba el pece, canto máis alto para o mellor o barco. Podes facernos unha demostración? Sí. Vale, vou vender xurelo. Vendo xurelo, ten caixa de xurelo. Aí tendes a 5.000 pesetas, 4.900 pesetas, 4.700, 4.600, 4.500. Cantas queres? 30 caixas. 30 caixas. Vale, me quedan 70 de xurelo para vender. Sigo vendendo 70 caixas de xurelo a 5.000. 4.900 pesetas, 4.200, 4.500, 4.700, 4.500. Primeira ela. Primeira. Cantas? 30 caixas. 30. Sí. Vale, pois quedan, cantas? 30, cantas quedan? 40 caixas. Vendo 40 caixas e van xuntas as 40. 4.500 pesetas, 4.400, 4.300. Todas as caixas. Vendido todo.